As Penas de Rodas, situadas a 619 metros, na parroquia de Gaioso en Outeiro de Rei, son dúas moles graníticas coñecidas como bolos de disxunción. Teñen unha orixe natural, sendo o resultado da erosión baseada na acción da auga sobre a pedra granítica. É habitual que este fenómeno xeolóxico se produza en zonas graníticas de abundantes choivas. Pese a súa orixe natural, diversos historiadores cren que se puido usar como lugar sagrado, onde realizar ofrendas a deuses ou rituais relacionados coa natureza. Baséanse en accións humanas, como surcos nas pedras e a presenza nas súas proximidades doutras rochas talladas, a modo de gradería ou asentos, para contemplar os ritos. Outras teorías falan dunha estación astronómica utilizada dende épocas inmemoriais que se prolongaría ata a época romana. O conxunto está orientado cara á posta do sol no solsticio de verán, e cara á saída do sol no solsticio de inverno.